Hai 5 anos xurdía timidamente en Rianxo da man da Asociación Ondiñas Mainas o Festival de Muralismo Vila do Mar. Hoxe, na súa quinta edición, a cita consolidouse xa como un referente no mundo das artes gráficas, con recoñecidos artistas de zona internacional. Comezou no 2018 cunha obra propia miña e de Lara Torres, que fomos os que iniciamos aí o proxecto en Rianxo a través da Asociación Cultural Ondiñas Mainas. E dentro desa asociación pois hai un equipo de traballo no cual estou que se chama Vila do Mar, e Vila do Mar fai o festival máis alá dos muros. Facemos moito énfasis no muralismo galego porque hai unha escena moi potente e creemos que hai que visibilizar, e buscamos espacios que sean interesantes en formato, que sean visibles, que sean atractivos para as artistas e que tamén provoquen un cambio no entorno, sí, en verdad. Nesta quinta edición foron 4 os participantes que quixeron plasmar a súa creatividade en diversos espazos da Vila Rianxeira, entre eles os galegos Mon de Van e Maz, a mexicana Paola Delfín e o dúo Tuimausen. Xa nos dixeron a localización é aquí moi preto da praia de Tanxil, pensamos que o mellor era como representar aí como unha escena de praia, ao final é unha representación dunha rapaza, tamén bastante veraniego a estética, ten unha sombrilla detrás, tamén os tonos da cara, non, así como roxizos e tal, queríamos representar un pouco eso, a praia e un pouco a zona de Rianxo. Tamén hai unha barquiña que aquí chaman Chinchorro, creo, pero nada, un pouco ese é o tema. As creacións este ano emprazadas en Fachán, Fincheira ou nas inmediacións da praia de Tanxil engádense as obras de anteriores edicións, sumando xa unha vintena de murais que contribúen a facer aínda máis atractiva unha vila xa de por sí fermosa como Rianxo. O pouco anda cerca dos 20, están bastante repartidos, non sempre foron tan concentrados aquí en Tanxil, hai en Araño, hai en Isorna, hai en Campo Maneiro, no? Lidia Cao pintou ano pasado en Campo Maneiro. Aí están espallados por aí a través da página web viladomar.gal ou viladomar.eu poden ver onde están situadas a esas localizacións, e se non na oficina de turismo de Rianxo lles poden facilitar a información.